A sombra da besta cobre a colmea. Todo se perde na escuridade, pero unha lenda esperta. O abelloso, o abelloso, o abelloso. A batalla final comeza xa. O abelloso. Norman era un oso que lle encantaba o mel. Gustáballe tanto, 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 que poñíase moi triste cando se lle acababa. Pero conseguir mel adoitaba ser bastante complexo. Colmena. Entón Norman tivo unha idea brillante. Teño una idea genial. Me voy a disfrazar de abella. Era un día calquera no cole de abellas. Hola, clase. Hoy vamos a ver una alumna nova. Hola. Soy Norma. Hola, Norma. Amelia era unha abelliña moi lista. ¿No sale no grande? No. Veo un país de que las abejas son gigantes. O país das abellas xigantes. Vaya, dixo Amelia. Entón, comezaron as clases. Comezaron a mañá pintando. Despois, tiveron clase de psicomotricidade. Despois, por fin, o recreo. Continuaron con clase de música. Soli, soli, festi. Soli, soli, festi. Norman pensaba que o cole de abellas era impresionante. Estaba desexando que o día nunca acabase. Pero por último, as abellas aprenderon a espantar a todo animal que quixese roubarlles o seu mel, como arañas, ratos, sapos ou osos. Cuántos cuidados los osos, porque nos pueden robar la miel. Porque hablas así. Amelia seguía pensando que había algo un pouquiño raro en Norman. E ela iba a averiguar que era. Norma es un oso. Voy a usar a otras abellas. Norma es un oso. As abellas descubrirono. Norman estaba moi triste. Esa mesma noite, as abellas oíron un ruído. Era un oso! Ese oso sí que era grande, sí que era perigoso. Visitou todo o cole de abellas e agarrou a colmena e comezou a sacudila.
Todas estaban aterrorizadas. Intentaron espantar o oso, pero era demasiado grande e demasiado feroz. Pero entón, unha temible besta saleu zumbando entre as árbores. Era unha abella xigante. E o oso colleu tanto medo que escapou e fuxiu tan rápido como puido. Norman salvou as abellas. Era o seu heroe. Moi agradecidas, regaláronlle un gran tarro de mel. E a raíña concedeulle un premio moi especial. Está claro que non era unha abella, pero tampouco un oso como os demais, así que a partir de agora sería o... Guabelloso, guabelloso, guabelloso. A batalla final comeza xa. Dende a sombra xorde a ameaza, unha forza xigante sen piedade, para defender o mel e a colmea. Chega o abelloso. E abelloso, Norman, puido volver tan feliz ao cole das abellas.